Moi boas. Estou empezando a retocar este punteiro. Este punteiro é de freixo, pero está tratado con cristal líquido. E a idea é que se protexa máis da humidade, porque este punteiro vai a cruzar o charco, vai para a outra beira do charco, a máis de 10.000 kilómetros aquí, a unha zona onde precisa aguantar a humidade. E esa é a idea, empezo xa a afinalo. Ainda lle falta hasta que está acabado, Iré deixando máis este punteiro, vamos a ver como anda. E os comenzo unha boa amistade. Punteiro de freixo tratado con cristal líquido. Eduardo Represas e Jachía Peña.